Antón Sánchez, hoxe estás aquí nesta manifestación convocada por SAF Galicia. Que consideras que é necesario e urxente para a atención domiciliaria? Bueno, en primeiro lugar, atender as reivindicacións das traballadoras que llevan anos pedindo unhas condicións de traballo dignas, non? É un sector moi precarizado, con moita explotación das mulleres que traballan nel, con salarios que non dan para vivir en moitas ocasións, con unhas reivindicacións tamén de saúde laboral que non son atendidas, non? Aténdese moito máis o negocio das empresas que llevan estos servicios maiormente privatizados que as demandas destas traballadoras, non? Durante a pandemia ben vimos que mesturar o negocio, poñer por riba o negocio da saúde das persoas é unha cuestión moi preocupante, terriblemente grave, non? Por iso hai que estar ao lado destas reivindicacións e que, home, os servicios públicos financiados con cartos públicos non poden servir para explotar as traballadoras e para atender mal aos dependentes e as dependentes. Moitas gracias. Bueno.